Concello do Carballiño ultima varias obras de asfaltado e humanización na periferia e tamén no entorno do xulgado. O Concello de CEA executará a terceira fase da instalación da fibra óptica para dotar así o 100% do Concello con este servizo. O Partido Popular do Carballiño pide a creación e posta en marcha dunha xenda cultural e deportiva en colaboración casa asociacións e clubes. A Deputación apoia a organización do Festival Céltico que se celebrará no Irixo e San Amaro no mes de setembro. Ola a todos, moi boa noite. Como están? Comezamos falando das últimas obras que están sendo executadas polo Concello do Carballiño. Todas elas forman parte do remanente aprobado no pasado ano. Eran as últimas que quedaban por realizarse. Falamos do entorno do xulgado, por exemplo, ou as que se están tendo lugar na periferia. Tamén hoxe falamos de como avanza o proceso de demolición da nave de protección civil. O Concello do Carballiño está rematando a realización de diversas obras, como é o caso do entorno do Xulgado, por exemplo. Tamén se está renovando o abastecemento de Soane Mesego, obras que se están retrasando con respecto ao proxecto plantexado. Tamén se está humanizando a travesía de Cea, ademais da estrada ca construcción de beiras rúas. Estas obras entran dentro do presuposto do remanente do pasado ano e son as últimas que quedaban por rematar. O alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, falanos un pouco máis destas obras. Remataron o que era unha, unha parte ali do xulgado que, que quedara sin rematar, porque estuveran metendo gas, estuveran metendo unha serie de servicios e consideramos oportuno Eh, facer primeiro as obras e despois eh, al faltar xa o levaron a cabo estarse levando a cabo a renovación do, do abastecemento de auga na parroquia de Soane perdón, de Soane de Mesego eh, unha obra na que, bueno, hai que pedir disculpas aos veciños porque a verdade é que o ritmo que leva non é, non é bo eu falei o xa mañá co, co responsable da empresa e quedou na, na semana que na semana que ven de meterlle un impulso e tratar de rematala. Outras obras son a urbanización da travesía eh, CEA e da Rúa CEA, onde se levaron a cabo e se fixeron eh, beiras rúa, retranqueos e asfaltado, igual que se fixo, no que é a pico seco, no, nun tramo que, que quedara sin rematar, e neste momento están asfaltando que é a Rúa Paraño e a Rúa eh, Santrocado, e eh, xa se meteu o que é eh, auga, o que é saneamento, o que é eh, conexións eh, informáticas para pa redes e faltaría levar a cabo a construcción das veiras rúas. Basicamente son as obras que neste momento estamos a executar. E falando de obras, tamén deu comezo a demolición da parte da nave de protección civil que estaba construída en zona verde, incumbrindo a legalidade urbanística que a APLU, a Xencia de Protección da Legalidade Urbanística, ordenou o seu derrubo. Os traballos que se están levando a cabo permitirán que os traballadores poidan seguir as súas actividades nunha das partes da edificación, mentre o material restante será trasladado á nave da antiga feira de Gando, onde o rematar as obras que están proxectadas para estas instalacións serán trasladados por completo. E, hai unha parte que non o que é a cantina que está que dentro do que é o suelo urbano non ten ningún tipo de problema realmente o que hai que demoler é o que é a nave esa que se construiu entre as casas do sobreiro de Renfe e o que é a cantina da entonces bueno, unha parte do material subirá para o campo da feira eh, que hai donde metelo, hai donde te e donde telo a bo recaudo e algunha quedará ali na propia, na propia esplanada da estación e no propio sitio unha vez retirada a nave. E seguimos hoxe falando do asilo Irmáns Prieto do Carballiño. Esta mañá, traballadoras e representantes da CIGA trasladaban a súa manifestación ás portas do Obispado, un dos que forman parte do padroado deste centro. Obispado! ¡Ah, Non mires para no pa o outro lado. Ao bispado, non mires para outro lado. Hoxe as traballadoras da Fundación Irmáns Prieto do Asilo do Carballiño e representantes sindicais da CIGA concentraronse diante do obispado de Ourense para seguir denunciando a que cualifican como política de acoso e represión da actual dirección do asilo. A razón de acudir ao obispado reside en que a entidade é a presidenta do padroado que goberna a fundación, polo que afirman que a súa inacción converteos en cómplices da situación pola que se están manifestando. Pasamos agora á actualidade municipal. O Partido Popular do Carballiño levará unha moción ao pleno desta semana na que piden a creación dunha xenda cultural e deportiva que sexa pública e que tamén inclúa actividades no rural. Dende sempre aseguran dende o Partido Popular as diferentes asociacións culturais e os clubes deportivos veñen realizando unha cantidade significativa de actividades na vila e o Concello dálles apoio permitindo o uso das instalacións municipais. Para o Partido Popular faise imprescindible a creación dunha xenda cultural e deportiva que permita que todas estas asociacións e clubes poidan coñecer as datas disponibles e que o Concello poida coordinalas. Que se sepa que se si unha asociación ou un grupo de teatro ou un club deportivo ten collida unha pista, un espacio deportivo ou un espacio cultural para a realización dunha determinada actividade eh, que non se cambia a última hora porque estamos vendo que que por desgracia isto ocorre con con máis frecuencia da que sería desexable, non, de que se avisa a última hora, pois pues, agora temos que facer outra cousa, temos que deixar de facer isto, temos que deixar de facer aquilo, non? E isto podería solucionar con bastante facilidade se, se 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 lle a publicidade e a xente soupera cales son as actividades que se van desenrolar eh, en cada fecha no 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 concello de Carballiño en cada espacio en cada espacio público, non? Piden tamén que a xenda este exposta de forma pública e permanente na página web e redes sociais do Concello para que os veciños poidan coñecer a oferta cultural e deportiva e que ademais inclúa unha programación específica para o desenrolo no rural. O gran esquecido a hora de ofertar actividades. Si, sí, si, sí, eso podese facer con bastante, con bastante facilidade a través da, mesma, da mesma página web do, do Concello de Carballiño. O sea, eso debe servir tamén de plataforma tanto para, para publicitar esas actividades que se van a desenrolar no no Carballiño, como para que eh non se cambien a última hora, que é o que queremos decir fundamentalmente, é que non se lle cambien a última hora as asociacións, as actividades que se van a facer. Tamén falamos hoxe que a formación do Patio Popular sobre outra das mocións que irán esta semana a pleno, na que piden o fomento dos empadroamentos no concello a través dunha serie de iniciativas municipais. Eh, hai que pensar que según o Instituto Nacional de Estadística, hai, hai 4608 persoas que que constituyen a, po, a poboación flotante do Carballiño. Que que decir que hai 4608 persoas que ou ben traballan, ou ben estudan, ou ben pasan máis de 14 noites ao ano no no noso concello, non? É evidente que non todas elas eh, se teñen por que empadroar, non? pero sí que gran parte delas poderías empadroar o que, es, que lle suporía para eles ventaxas eh é para todos, para o concello tamén, non celo. Por outro lado, temos un problema, un problema serio de de vivenda no Carballiño, non? Eh sabemos que o concello de Carballiño non participou nos últimos programas de da lugar de vivendas e isto ten a súa importancia porque eh, se está impedindo ou se está dificultando que que a xente que ten vivendas eh vacías eh, as poida poñer no mercado de alguna forma. Non? Sabemos que no Carballiño, e isto é unha realidade, hai moita xente que ten vivendas porque ven ocasionalmente, xente que está fora, emigrantes, eh, E parece moi ben, parece algo que é bo para o Carballiño. Pero tamén é verdade que hai outro tipo de, de vivendas que non se poñen no mercado da lugar por medo, non? por medo a que xa destrocen, por medo a que o inquilino non, non che pague, etc. etc. E iso pode se mellorar moito a través destas campañas da, da Xunta de, de Galicia. Ben, hai unha terceira liña que se debería seguir e sería fomentar os beneficios para aquelas persoas que, que estén empadronadas no, no Carballiño. Isto xa, xa sabemos que é unha cuestión que non é, non é sinxela, non? O sea, non se lle pode cobrar distinto IBI ou distinta auga a unha persoa por estar empadronada en no Carballiño ou estar empadronada fora. Esos impostos teñen que ser exactamente iguales, estén empadronadas ou non. Pero hai outra serie de servicios nos que se podría mellorar, non? nos que se poderia eh, premiar aqueles que estén empadronados no, empadronados no, no Carballiño. Xa vimos coas axudas autónomos eh, na, na primeira fase base de axudas autónomos houve xente que quedou fora por non ter non en pero si sí a residencia fiscal no Carballiño, non? Isto eh, podería molo, podería molo, eh, mellorar en algúnas cousas, dicindo a xente que se si está empadronado vai ter unha serie de, de ventaxas. Non? E xa na nosa contorna, sete empresas optan a realizar as obras de acondicionamento na OU 504, o seu paso por San Cristóbo de Cea e por Rivadavia. A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade recibiu sete ofertas de empresas para executar as obras de mellora do firme na Estrada OU 504, o paso polos concellos de Rivadavia e de San Cristóbo de Cea, o que suporá un investimento de máis de un millón de euros. A Xunta prevé iniciar as obras a finais do verán, co objetivo de telas rematadas este mesmo ano. Trátase do reforzo e a rehabilitación do firme da OU504 entre a intersección ca entrada a Nacional 120 de Rivadavia e a intersección ca OU901 en CEA. Segundo o treito e o estado actual do firme, realizaránse fresados e reposicións de 5 a 10 centímetros de espesor e disporase unha nova capa de rodaxe mediante o extendido dunha mestura bituminosa en frío tipo microaglomerado. E seguimos en CEA. Falamos agora desa terceira fase para a instalación da fibra óptica neste municipio. Será a última e así quedará o 100% do Concello con este servizo. O Concello de San Cristóbo de CEA poñerá en marcha a terceira fase do proxecto de instalación da fibra óptica no municipio. De xeito que quedará a totalidade da vila con este servizo. A súa instalación é unha colaboración entre a Administración local e a subdelegación do Goberno de España, que en financia as actuacións. Deste xeito, o Concello puxo toda a facilidade para que as instalacións chegasen a todas as vilas e a todas as vivendas. E, fai unhos días estivemos co, co su delegado de goberno e, e, bueno, e plantexou nos esta, esta terceira fase que se, que se iba a levar a cabo. E, nos, por suposto, puxamos toda a nosa parte facilitando a, to, en todo o que podamos, claro, porque eh, tamén estamos limitados, pero bueno, en cuanto a planimetría, en cuanto a eh, casos particulares, porque moitas veces a, eh, chega un pobo e queda unha vivenda ou quedan dúas vivendas, porque bueno, eh, a empresa non sabe que ali vive, vive alguén, entón, bueno, todo tipo de facilidades porque si sí consideramos que é algo moi importante por veciños, tanto pos pues, que viven como os que podan chegar a vivir en, en breve, que esperemos que... Este é un servizo moi necesario para a dinamización do entorno rural, sobre todo despois de que motivado pola pandemia, moita xente escollera como opción as zonas rurais para a súa vivenda habitual, para o que buscan tamén servizos adaptados ao século XXI. De, de fibra, pois, de implantación de fibra, pois pois quedaría o 100% do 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 concello. E ademais, eh, como ben dixe, é algo moi importante porque eh a pandemia é unha das cousas que nos trouxe, pois, pois foi bueno, a volta rural de moita xente. Eh e bueno, consideramos que ter unha boa comunicación pois é eh, unha das cousas que que poda facer que os pobos do concello de Cea que volvan a acoller a moita, moita xente que se había decantado por vivir en vilas máis grandes ou en cidades. E pasamos agora a falarles da programación cultural para esta semana. Por unha banda, temos unha variedade de actuacións das escolas municipais, tanto de danza, como a teatro, como do conservatorio. E tamén, por fin, teremos estas semanas actividades do Día do Medio Ambiente. Dentro da programación cultural para o mes de xuño, hoxe anunciámoslles esas actividades que haberá para esta semana. Maña mércores ás 6 da tarde no auditorio Manuel María, haberá unha audición de piano do Conservatorio Escola de Música, e o sábado o Conservatorio celebrará ás 7 da tarde tamén no auditorio o concerto de fin de curso. O xove xa xoito e cuarto tamén no auditorio haberá teatro ca mostra de fin de curso da Escola Municipal, ca representación da obra Santa Pita. E para rematar con estas actuacións, o domingo a seis e media haberá unha mostra de fin de curso da Escola Municipal de Danza no auditorio, co seu vídeo de música Awards Performers. Nos meses de xuño, pois, pues, eh, a programación cultural vai marcada polo fin das escolas, eh, esas obras que fan de peche, eh, neste caso, pois, pues, eh, imos ter as eh, fin de escola de, de teatro, tamén a área de danza con todas as disciplinas, tanto zumba como pilates, como bailes latinos, etc. Como tamén a, a final das escolas de música e do conservatorio. Animar a veciñanza que comparta pois, eh, cos usuarios e usuarias os logros acabados durante este último ano, a verdade é que sempre se fan moi dinámicas, sempre se pasan moi ben e, dende logo, pois, eh, tamén pois, eh, é un momento moi bonito para todas as familias. O Benres pola tarde, dende as 5 ata as 8 na Alameda, terán lugar as actividades aprazadas pola celebración do Día do Medio Ambiente. Celebrarase un obradoiro para a creación dun refuxio de insectos polinizadores, a plantación de aromáticas e xogos medioambientais para os máis pequenos. De xuño, animar a xente tamén a actividade de medio ambiente que se organiza polo día mundial que se tuvo que, que pospoñer. Neste caso pues, vai a ser o Benresdez eh, eh, onde os rapaces pues, van poder facer unha plantación de aromáticas, xogos medioambientais, van a crear un refugio de insectos polinizadores. Bueno, unha eh, actividade que pretende sensibilizar, disfrutar e eh, tamén divulgar pues, o respeto polo noso medio ambiente. E seguimos falando de cultura neste caso do primeiro festival céltico que terá lugar no Concello de San Amaro e tamén no Concello do Irixo. Esta novidade foi presentada na Deputación de Ourense que contará co seu apoio e celebrarase no mes de setembro. O presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, reuniuse no Pazo Provincial cos alcaldes do Irixo, Manuel Cerdeira e de San Amaro, Fernando Redondo. Unha reunión na que os rexedores presentaron ao presidente do goberno provincial unha proposta que contará co apoio da Deputación a celebración da primeira edición do Festival Céltico. O evento celebrarase no mes de setembro en dous fins de semana consecutivos. Primeiro en San Amaro, entre o 2 e o 4 de setembro, e despois no Irixo, entre o 9 e o 11 buscando fomentar a cultura galega e música folk e celta, apoiándose na tradición da cultura castrexa representada nestes municipios, con máis de 12 castros catalogados. E fitos referenciais como o castro de San Cibrandelas. Música E falando deste tema, precisamente deste festival céltico, dentro o Partido Socialista de Punxín critican que non se contase co Concello de Punxín, que ademais aseguran que este castro de San Cibran de Lás pertence tamén ao seu termo municipal. O Partido Socialista de Punxín lembralle ao Partido Popular que o castro de San Cibran de Las tamén pertence ao municipio de Punxín e non só a San Amaro, como aseguran que están a vender. As socialistas consideran que nos últimos días se estáse a ningunear ao Concello de Punxín ao promocionar un acto no Castro de Las sen nomear para nada a Punxín cando o Castro aseguran en atópase en parte dentro do termo municipal. Dendo Partido Socialista aseguran que aplauden calquer evento que sirva para promocionar o Castro e a súa contorna, pero non permitirán que se desprece e que se faga o que se está a facer co municipio. Ademais, as concelleiras socialistas tamén amosan a súa preocupación por o pasotismo e desleixo do goberno municipal de Punxín, ao que, segundo sinalan, parece que non lle importa que se menosprece o concello e as súas xentes. E hoxe, día 7 de xuño, é o Día Mundial da Inocuidade dos Alimentos. Esta data celébrase cada ano co obxectivo de dar a coñecer, detectar e previr os riscos que poden ocasionar os alimentos na saúde das persoas, xerando accións que contribúan á seguridade alimentaria, á economía, á saúde e ao desenvolvemento sostible. A inocuidade alimentaria refírese á seguridade e ao control preventivo da calidade dos alimentos, dende a súa produción primaria ata o seu consumo final co fin de evitar a contaminación e as enfermidades que son transmitidas polo consumo de alimentos en mal estado. E hoxe nos deportes falamos lle do club ciclista Carballiño, que estivo esta fin de semana na mini BTT de Ponte Areas, ademais con un nutrido grupo de rapaces. O pasado domingo, o club ciclista Carballiño desprazouse para competir na mini BTT de Ponte Areas, con 11 rapaces, En infantil feminino Noela González quedaba no posto número 12. En infantil masculino Miguel Barral no posto número 50. En alevín feminino Leonor Mourinho quedaba no posto 17 e en alevín B Luis Taboada quedou no posto 12 e Sebastián Caíña no 28. En principiante B Roy Alarcón quedou no posto 20 e Toño González no 21. En principiante A, Manuel Mourinho, quedou no posto 15. En promesa feminino, Clara Mourinho, quedou no posto 10. E no abarral, no daza 6. En promesa A, Fabio López, quedou no posto 20. <music> A previsión meteorolóxica para mañá mercores teremos inestabilidade de novo. Para mañá hai previsión de choivas sobre todo pola mañá. No Carballiño as temperaturas estarán nos 14 graus de mínima con máximas que chegarán ata os 23. Na capital do Ribeiro, mesma situación meteorolóxica con choivas para mañá mércores, temperaturas mínimas nos daza 6 grados e máximas de 24. Esto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se o prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para esta noite é a de Ignacio Estela Fontaiñas na rúa Rosalía de Castro número 20. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. O Concello do Carballiño ultima varias obras de asfaltado e humanización na periferia e tamén no entorno do xulgado. O Concello de CEA executará a terceira fase da instalación da fibra óptica para dotar así o 100% do Concello con este servizo. O Partido Popular do Carballiño pide a creación e posta en marcha dunha xenda cultural e deportiva en colaboración casa asociacións e clubes. A Deputación apoia a organización do Festival Céltico que se celebrará no Irixo e San Amaro no mes de setembro.